Atopámonos hoxe aquí no pabellón municipal Rosalía de Castro da localidade de Noia, a Coruña, sendo as 12 horas do día 17 de febreiro de 2016 para celebrar a sesión plenaria extraordinaria que foi legalmente convocada en cumprimento do artigo 197.1c da Lei 585 do 19 de xuño de réxime electoral xeral, cuxo xecto é o de debatir e votar a moción de censura presentada contra o alcalde don Miguel Ángel Barreiro, do Grupo Municipal do PSOE, o pasado febreiro de 2016, propoñendo como candidato alternativo a de José Santiago Freire Abejón, do Grupo Municipal do PP. De acordo co artículo 197 da Lorés, preside a sesión a mesa de idade integrada pola concelleira dona María Luisa Villar Ajeitos e don Manuel Seijas Camaño, concelleira e concelleiro de maior e menor idade respectivamente da corporación, sen ter en conta o alcalde censurado nin o candidato alternativo á alcaldía. Comprobada a existencia do quórum suficiente para a válida constitución do Pleno da Corporación, a tenor dos artigos 46.2c da Lei de Bases de Réxime Local e 91 do ROF, declaro aberta a sesión. Procédase a despachar os asuntos incluídos na orde do día da convocatoria. Moción de censura presentada contra o alcalde Miguel Paz Barreiro. Antes de empezar, gustaríame decir que non convertamos isto nun circo. Os aplausos, esas cousas, eses efectos sentimentais, vámonos a deixar de cara ao final. Estamos nun acto solemne, nun acto democrático, e polo tanto os aplausos, os abucheos e as demais, vamos a intentar que se garde o máximo respeto posible aos representantes elixidos democráticamente pola cidadanía hai 8 meses. Por lo tanto, dende a mesa pedimos o máximo respeto e o máximo rigor. A continuación, procederemos a dar lectura da moción de censura presentada o día 5 de febreiro con rexistro de entrada número 918 e cuyo tenor literal reza así. Vouno traducir ao galego, posto que a moción de censura foi presentada en castelán. Pola presente, don José Santiago Freire Abejón, concelleiro do Grupo Político do PP, don Julio Bustelo Castaño, concelleiro do Grupo Político do PP, dona María de la O López Cierto, concelleira do Grupo Político do PP, don Saturnino Valderrábano Mayo, concelleiro do Grupo Político do PP, doña Ana Belén García Vidal, concelleira do Grupo Político do PP, don Ramón Santos Pérez, concelleiro do Grupo Político do PP, don Martín Fernández Godón, concelleiro do Grupo Político do PP, doña María de los Ángeles Neri Arufe, concelleira do Grupo do PP, doña María Luisa Villar Ajeitos, concelleira do Grupo Político do Noia, e don José Pérez Martínez, concelleiro do Grupo Político do Noia. Expoñen, primeiro, sendo o resultado das eleccións municipais do 24 de maio de 2015 no Concello de Noia o seguinte resultado: PSOE 4 concelleiros, Noia 2 concelleiros e concelleiras, Marea Noiesa 2 concelleiras e concelleiras, Bloque Nacionalista Galego 1 concelleira, Partido Popular 8 concelleiras e concelleiros. E sendo o actual alcalde Miguel Ángel Paz Barreiro candidato a alcaldía de Noia polo PSOE, a situación do goberno actual é de inestabilidade. É por elo que os aquí firmantes propoñen a presente moción de censura ao haber alcanzado o Partido Popular a maioría dos votos con 8 concelleiros e concelleiras e aproximadamente un 42,79% dos votos que distan do 22,6% obtidos polo Partido Socialista. O pobo de Noia merécese un goberno estable e de consenso
que se traduza nunha boa xestión dos intereses de todos os cidadáns e cidadás. Segundo, por todo o exposto e de conformidade co disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 5.985 do 19 de xuño do réxime electoral xeral, preséntase a moción de censura contra o señor alcalde, don Miguel Ángel Paz Barreiro, e por todo elo en base aos seguintes fundamentos xurídicos. Primeiro, a presente moción de censura preséntana 10 concelleiros e concelleiras que superan en a maioría absoluta do número legal de membros da corporación. Segundo, os concelleiros e concelleiras que suscriben a presente moción propoñen a don José Santiago Freira Beijón como alcalde deste concello, cuya aceptación expresa consta no presente escrito de proposición de moción. Terceiro, esta proposición de moción preséntase ante a secretaria xeral da corporación, sendo autentificada as firmas dos concelleiros e concelleiras que suscriben o presente escrito pola notaría de Noia, Cristina Mosquera Criado, para que acredite que a moción de censura reúne todos os requisitos exixidos no artigo 197 da Lei Orgánica 5/1985 do 19 de xuño do réximen electoral xeral. Por tanto, por todo o exposto, solicitamos que se teña presentada esta proposición de moción de censura contra don Miguel Ángel Paz Barreiro, alcalde do Concello de Noia. Son acreditados no momento da presentación da moción de censura o día 5 de febreiro de 2016. A moción de censura foi suscrita por 10 concelleiras e concelleiros do total de 17 de dereito que compoñen esta corporación, sendo que a maioría absoluta se acadaría con 9 concelleiros, requisito previsto no artigo 197.1a da LORES. Mantense este requisito. Ningún dos propoñentes formou ou ten formado parte do grupo político municipal do alcalde cuxa moción de censura se propón, requisito previsto no artigo 197.1a da LORES. Mantense este requisito. Ningún dos propoñentes deixou de pertencer por calquera causa ao grupo político municipal ao que se ascribiu ao inicio do mandato, requisito previsto no artigo 197.1a, segundo parágrafo da LORES. Mantense este requisito. Ningún dos e das concelleiros e concelleiras que firman a proposta suscribiu durante este mandato outra moción de censura, requisito previsto no artigo 197.2 da LORES. Non consta en cumprimento deste requisito dende o día da presentación de censura ata hoxe. A proposta de moción incorpora a aceptación expresa do candidato alternativo don José Santiago Freira Benjón, requisito previsto no artigo 197.1a da LORES. Mantense este requisito. A moción de censura incorpora asinaturas dos e das concelleiros e concelleiras suscriptores debidamente legitimadas pola notaria do Ilustre Colexio de Galicia, dona Cristina Mosquera Criado, testimonio do 5 de febreiro de 2016, número 24, sección segunda do libro indicador, requisito previsto no artigo 197.1b da LORES. Mantense este requisito. Comprobado que se manteñen os requisitos exixidos pola normativa, concédese a palabra durante un breve tempo ao alcalde, o candidato á alcaldía e os voceiros dos grupos municipais. Bos días a todos. Alégrome de haber tomado a decisión de facer esta moción de censura aquí neste local. Hubiera sido un erro o tratar de facer no salón de actos no Concello, como algúns pretendían. Xa me diredes onde se metería toda esta xente. Ou acaso temos algo que ocultar ao povo? Eu penso que estes actos, que son importantes, o primeiro que se dá na historia democrática de Noia, penso que debe estar aberto a todo o mundo. Quixera comenzar dicindo honradez, respeto, solidariedade, transparencia, dignidade e non
non se trata de saber o significado destas verbas, trátase de aplicar o que isto significa. Cando me preguntan como me encontro ante os acontecementos que están a ocurrir na nosa vila, mentiría se dixera que me encontro como se nada fose a pasar. Por suposto que me encontro mal. Mal e triste. Triste e doído. A min, a vida curteume para enfrentarme a moitas dificultades. As deste tipo, eu non estaba preparado para enfrentarme elas. Cando tiña que andar polo mundo a solucionar os problemas nos que se encontraba a empresa para que eu traballaba, sempre procuraba anotar tanto as cousas positivas como as negativas. As primeiras para aprender delas e as últimas para evitalas. E daba grazas á vida por permitirme diferenciar as unhas das outras, polo cal o balance final era sempre positivo. Grazas é o que considero que debe dicir nestes intres, donde un aluvión de sentimentos do máis variado amontónanseme para sair dentro do máis profundo do meu ser. Grazas porque tiven a oportunidade de ser, aínda que por pouco tempo, alcalde do meu pobo. Foi para min unha honra. Isto permiteume coñecer mellor a problemática de ser alcalde e a de aprender que non é unha tarea fácil, especialmente como as que nós nos encontramos. Sinto moitísimo que os compañeiros de Noia, en especial a señora Marisol Villar, fose tan exixente con este novato, cousa que ela xa sabía. Eu nunca presumín de ser un experto en política municipal. Sinto tamén que non sexa tan exixente co señor Freire, unha persoa que non é capaz de enfrentarse ao seu partido cando ten que defender os intereses do povo. Por favor, espero... Un segundo, disculpa, Miguel. Vamos a intentar manter... Señor Seijas, non está vostede no uso da palabra. Silencio, por favor. Continúe, señor Paz. Moitas gracias, señora presidenta. Eu tamén, desde aquí, pediríalle, por favor, a esta xente que sei que me está apoiando, pediríalle, por favor, vamos dar un exemplo de saber estar. Agradecíamos moitísimo, non me volvades a aplaudir. Espero que algún día saibamos o porqué desta diferencia de criterio. Por riba de todo, teño que dar grazas por ter tido a oportunidade de coñecer a unhas persoas especiais, lutadores incansables como son a xente do cerco. E que dicir desta xente que compón a plataforma Plademar, que está loitando, ao igual que os mariñeiros do cerco, polos intereses non só deles, senón tamén do noso pobo e de Galicia, coa finalidade de evitar que se aprobe esa maldita lei de acuicultura, que de levarse a cabo será a ruína da maioría da xente do mar, e non só do mar, senón tamén da hostelería, da industria, do comercio. Desde aquí, pido
pido que se conciencien de que este é o problema máis acuciante que lle afecta a moitos sectores, posiblemente o máis grave ao que se pode enfrentar a nosa querida Galicia. Que tristura que os deputados do PP de Noia non tiveran agallas para votar en contra desta lei no Parlamento galego. Grazas tamén aos veciños e veciñas cos que compartín os seus problemas. Só sinto non ter tido tempo de solucionarllos a todos eles. Grazas a este grupo de mariscadores e mariscadoras que me mostran o seu apoio, causando en min unha emoción e un sentimento de orgullo. Só lles podo decir grazas, amigos e amigas, polo vosso apoio. Por favor. Por outra banda, tamén coñecín persoas que me defraudaron e que me fixeron dano, e outras que quixera esquecer. Aínda así, o balance foi positivo, pois as persoas boas compensas polas que non o son. A todos os que viñestes hoxe aquí para acompañarnos neste momento difícil para nós, quixera dicirvos que a lei contempla as mocións de censura. Polo tanto, dicímoslle aos señores do PP que asumimos esta moción, aínda que inxusta por como foi elaborada. Pero quixera aproveitar para recordarlles que, aínda que nós non fomos a lista máis votada, tamén tiñamos dereito a negociar e pactar cos outros grupos para conseguir a alcaldía, porque así o contempla a lei. Mentras que vostedes pedían que gobernase o Partido Popular por ser a lista máis votada. E iso, señores do PP, iso non o contempla a lei. Para finalizar, quixera expresar o meu agradecemento a todos aqueles que se solidarizaron con nós. Permitirme facer unha mención especial a eses compañeiros socialistas, a esos que sempre están aí, as duras e as maduras. Claro exemplo de respeto e lealdade. E como non, a estes leales e maravillosos compañeiros que tiren a sorte de ter ao meu lado e que continuaremos loitando polo ben do noso povo. Agustín, grazas. Grazas polo teu compromiso, polo teu esforzo, polo teu tempo, polo teu exemplo e pola tua amizade. Non podía ser de outro xeito para unha persoa e deportista da tua categoría. José Manuel Aje, como se pode ter semellante capacidade de traballo? Eu teño que dicilo, aunque a mellor a ti non te guste, pero teño que dicir que como se pode ser tan injusto contigo? Como é posible que non se vexa o potencial que tes? Eu admíroche como persoa e amigo. Sandra, a ti dicirche que admiro moi especial o teu carácter, a túa bondade, a túa capacidade de traballo, a túa humanidade. E por que non dicilo, a túa mala leche. Se houvese tido unha cuarta filla, houvéseme gustado que fose como ti. Só me queda dicirvos que me marcho coa miña conciencia tranquila e a miña dignidade intacta. É o máis importante o meu concepto que os meus amigos e a miña familia teñen de min, e iso sigue estando intacto. Grazas a todos de todo o corazón.
Moitas gracias. Bos días, concelleiros, público asistente. Interveño hoxe aquí ca legitimidade que nos dá ter sido a lista máis votada no pasado mes de maio. 8 concelleiros frente aos 4 do Partido Socialista, máis de 20 puntos porcentuais de diferencia, quedando a escasos votos da maioría absoluta. Con esa legitimidade reivindicamos a oportunidade de demostrar o que podemos facer por Noia e polas súas xentes. Aceptamos que outros formasen goberno en xuño, noutras circunstancias. Acatamos esa decisión. E pedimos que tamén se acepte agora que haxa quen decidiu rectificar e optar por outra alternativa. Aproveito... Silencio, por favor. Aproveito para agradecerlle ese xesto aos concelleiros do Noia pola valentía na súa decisión. A norma... Silencio, por favor. A norma permitía aquela opción en xuño, é certo, pero tamén permite esta agora. Acéptenno con naturalidade. Algúns pretenden demonizar agora a quen lles deron o apoio en xuño, a quenes lle deron a oportunidade de estar aí estes meses. Sin o apoio da Noia, naquel momento gobernaría a lista máis votada. Por tanto, eu creo, señores do Partido Socialista, que deberían o funcionamento da corporación é unha demanda a gritos. Buscar confrontación cas consellerías e outras administracións non é recomendable e xa se veu neste tempo as consecuencias. Pretendemos configurar un goberno estable, integrado, optar ao contrario, estaremos ao seu carón para axudalos, pero sempre a través do diálogo. Nada máis, moitas gracias e bos días. Moitas gracias, señor Freire. E bos días tamén a todos os compañeiros da Corporación Municipal. Estamos perante un pleno extraordinario porque extraordinarias son as circunstancias que fixeron que hoxe estemos celebrando isto aquí. Circunstancias extraordinarias porque son moitas as cuestións de desasuste na gobernabilidade deste Concello que sucederon nestes últimos meses. Podemos citar eses escritos sin responder, violentando o regulamento orgánico do Concello que dá 5 días. Nós nunca fomos tan exixentes e dixemos que podían tardar 10, 15, 20 días, pero hai escritos presentados a través do rexistro de entrada sin contestar 4 e 5 meses despois. Informes como os da Conta Xeral ou informes que pedimos reiteradamente como o da compatibilidade urbanística do parking Suiz Falcone e que seguimos sin ter no noso poder. Vulneración sistemática de acordos plenarios. Vulneración tamén dos acordos do pleno de organización. Entorpezamento de tramitación de proxectos. Proxectos moitos deles xa acordados en plenos extraordinarios antes das eleccións municipais de maio. Proxectos como o da nave da Bruñeiras, Museo do Mar, as cúpulas de la Barca, o proxecto da Alameda aprobado en xaneiro do 2015, o proxecto de Portas do Mar 3, etc., etc. Negación tamén da existencia do proxecto de ampliación da estrada de dotación de Beirarrúas da Ponte de San Francisco, cando todos tiñamos constancia de que fora entregado no Concello polo redactor do mesmo xusto antes das eleccións. Rotura sistemática da cordialidade institucional. Nula xestión perante outras administracións, xa falemos da materialización de convenios ca Diputación que asuntou co Estado. Vamos para marzo e non se empezou siquera coa tramitación do orzamento do ano 2016. Paralización da tramitación do PESON. Este goberno tomou posesión no mes de xuño e a primeira comisión sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal tivo lugar o 7 de outubro,
porque o Partido Popular tivo que presentar unha moción para exixir a celebración desa primeira comisión do PSON. Parálese dos órganos colexiados por total improvisación que puidemos ver ata o último día, porque no día de onte se celebraron ata media dúcia de comisións, todas elas sin orden do día e simplemente para aprobar 4 ou 5 actas que levaban sin aprobar desde fai moitos meses. Podería estenderme durante moitos minutos con estas cuestións, pero lle cito unha última: o aumento da débeda a proveedores, a pymes, a pequenos empresarios do noso Concello, máis dun 3000%. E isto non o dio o Partido Popular. Isto está declarado polos servizos de Tesourería e Intervención Municipal ao Ministerio de Facenda. 2.400.000 euros. Señor Bustelo. Gracias, señora presidenta. Remato xa. 2.400.000 euros de débeda a proveedores e 900.000 euros en facturas sin consignación. Estamos falando de 3.300.000 euros. Ante estas circunstancias excepcionais, medidas excepcionais, unha moción de censura que non deixa de ser un acto democrático, pensando na futura gobernabilidade deste Concello, cun alcalde experimentado na administración local, provincial e autonómica e un equipo de 10 concelleiros que farán que, por primeira vez neste mandato, haxa máis concelleiros no goberno que na oposición. Nada máis e moitas gracias, bos días a todos. Hola, bo día. Gracias, señora presidenta. Veciños e veciñas de Noia, hoxe estamos aquí no pabellón polideportivo porque o alcalde Miguel Paz tomou a decisión de que este acto democrático fora aberto, como ben dixo. Fora un acto onde todos os veciños e veciñas puideran estar presentes, onde non había nada que ocultar. Algúns querían que fora no salón de plenos do Concello, onde collen escasas 70 persoas. E alguén se preguntará por que estamos aquí e por que hai por primeira vez na historia de Noia, na historia democrática de Noia, unha moción de censura. Nós tamén non o preguntamos. É o que nos preguntan moitos veciños no día a día. Que pasou? Pasou que o Partido Socialista e o noso alcalde Miguel Paz teñen por bandeira a transparencia, a legalidade, defender que o emprego público debe de ser por oposición libre, que a contratación debe de ser con publicidade e non de forma oscurantista. O que pasou, nin máis nin menos, é que as líneas vermellas da dignidade, da honradez, do traballo, de poder levar a cabeza ben alta, non se compran. Son liñas que imos a defender estando no goberno ou estando na oposición. Claro que conformamos un goberno e estamos agradecidos a aquelas persoas que non querendo votar ao Partido Popular votaron a outras opcións políticas, porque se quixeran votar ao Partido Popular xa lle terían dado a maioría absoluta neste pobo, pero non lle deron e se formou un goberno alternativo, democrático, lexítimo, basado nos votos dos veciños e veciñas, nin máis nin menos. O que pasa é que non se lle dá a este alcalde e a este goberno ningún ano, ninguna oportunidade de xestionar un único orzamento, un orzamento propio. O que hai que preguntarse é que é o que pasou. E algunhas cousas imos sabendo. Sabemos que houve 2 concelleiros que actuaron con deslealdade, que actuaron como tránsfugas, que apoyaron a un goberno, que formaron parte del e despois, para xustificar o injustificable, dixeron que houbera nula xestión. Entón eles tamén se sinten partícipes desa nula xestión, porque eles formaban parte do goberno. Hai que decir que non votaron unha sola vez en contra de ningunha decisión que tomara este alcalde. Tomáronse todas as decisións por acordo. Non hai unha sola xunta de goberno no que estes concelleiros discreparan. Polo tanto, como non se vai a falar de intereses ocultos
ou de intereses escuros. Claro que hai intereses pouco claros, porque se non houbo ningún reproche, se non houbo ninguna votación contraria, cal é o motivo para facer unha censura e ter o goberno xa desde fai 3 meses coa espada de Damocles encima? Cal é o motivo? Cando non é claro, o motivo é oscuro, é fácil de entender, e a vos entendedores non fai falta moita máis explicación máis. Non se pode faltar a verdade. A débeda municipal é cero. Cero, señores do Partido Popular. Cero. E poden repetir silencio, por favor, moitas veces máis unha mentira que non por eso se vai a convertir nunha verdade. Miren, como se lle chama a uns concelleiros que mentras formaban parte do goberno estaban xa negociando unha moción de censura co Partido Popular. Que nome ten eso? Non ten o nome da deslealdade? Non ten o nome da traición? Non ten o nome de estar formando parte dun goberno e saltar a outro inmediatamente? Acaso pasaron a oposición? Non pasaron a oposición. Saliron do goberno e ao día seguinte xa estaban xuntándose co Partido Popular para non salir do goberno municipal. Agora ímonos enterando de por que teñen tanto interese en estar no goberno, sen dúbida ninguna. Pero o que lle debe de quedar claro ao pobo de Noia é que o Partido Socialista e este grupo liderado por Miguel Paz puxo unha liña vermella. Chámase honradez, honestidade e traballo polo pobo de Noia. Eso é o resumen, é o mellor resumen destes meses. É unha pena que non se nos dera a oportunidade, como se lle ten dado a outras persoas, de gobernar este pobo, alo menos o primeiro ano de goberno, o ano con un orzamento propio. Supoño que ao longo do tempo iremos vendo cales son os motivos que moveron algunhas persoas a tomar esta decisión. O Partido Socialista pudo equivocarse ao chegar a un acordo con este grupo, sen dúda ninguna. Pero cando ao Partido Socialista se lle poñen encima da mesa... Vaya rematando, señor Laje. Remato, señora presidenta. Cando ao Partido Socialista e ao alcalde se lle pon entre elixir a legalidade, a transparencia e a honestidade ou traspasar esa barreira, sin dúbida ninguna, preferimos estar na oposición e poder ir polo pobo adiante coa cabeza ben alta que pasar por determinadas peaxes que non forman parte do noso ideario nin do noso comportamento. Quero rematar dicindo que non sabemos outros o que farán, nin si terán que mirar para o chan. Pero este grupo de goberno, co alcalde á cabeza, sae coa cabeza ben alta do Concello. Pode mirarlle a cara a todos os veciños e salimos como entramos, ben limpos, porque hai un principio que non se pode traicionar, que é a limpieza e a honestidade. Miguel, quero rematar dicíndoche que non foi un placer, vai a seguir sendo un placer traballar contigo, porque a min particularmente devolvíchesme a ilusión pola política. Creo que o pobo de Noia perde unha gran persona e un gran alcalde do que ninguén dubidará que foi ao Concello a resolver os problemas dos veciños de Noia e non a resolver ninguna outra cuestión que lle afectara no plano personal. Miguel, eres para todos nós un símbolo de honradez e de honestidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Laje. Ten a palabra o señor Seijas. Nun acto democrático no que se vai a proceder a elección dun novo alcalde para Noia. Eu, cando pensaba en que esta moción podía ser posible, facía unha balanza sopesando o actual alcalde, Miguel Paz, e no outro lado da balanza o señor Don Santiago. Facía balanza e o certo é que Miguel Paz
gañaba exageradamente para ser o alcalde que a Marea Cidade de Noia quería que fose en Noia. Non queríamos un alcalde cun concepto manquiñano da política. Como te digo unha cosa, te digo la outra. Queremos un alcalde que dé a cara polos intereses da cidadanía de Noia. E o señor Freire demostrou non ser unha persoa decente. Non merece ser alcalde de Noia. Silencio. Non merece ser alcalde de Noia unha persoa que non defende os intereses da cidadanía. E pedíamos daquela a súa inmediata dimisión, porque en política... Silencio, por favor. En política hai que ser decentes e comprometidos ca vila de Noia. Eu creo, honestamente, que hai que facer reflexión porque non se poderon levar a cabo moitas obras das que se falan e que cousas tamén se levaron a cabo na xestión durante 8 meses. Eu creo que con un orzamento executado prácticamente ao 100% no mes de maio, pouco ou nada, pero ninguén, sin endebedar o Concello, podería facer unha xestión cando menos pois que fora responsable. Eu creo que valorando a xestión sopeso que é peor que o PP co apoio do Noia chega a alcaldía ou o Noia volva a gobernar este Concello. Un Noia que non foi capaz no día de onte de demostrar unha xestión limpa. Onte o Noia tiña oportunidade nunha comisión informativa, que é unha comisión de control, que é unha comisión onde se ten que dar conta de como se xestiona este Concello. Onte alguén decidiu fuxir e aparece hoxe ca cabeza ben alta apoiando a Santiago Freire. Terá que resolvelo na Fiscalía. Démolle a oportunidade de que demostrara ser unha persoa digna e demostrounos todo o contrario. Agora entendemos como deciden acudir ao Partido Popular das Caixas B, ao Partido Popular dos Bárcenas, dos Granados, dos Crespos, ao Partido Popular da Corrupción, dos Raimantes, a ese Partido Popular o que tanto criticaron durante a campaña electoral. Agora van a investir alcalde a Santiago Freire que votou en contra de botar un museo de laudes gremiais en Noia, que votou en contra da lei de agricultura. Ese é o Santiago Freire que vai ser alcalde de Noia. Ese é o Santiago Freire, ese é o noso diputado, ese é o diputado que vende a cidadanía de Noia e que non responde, que fuxe no pleno ante unha pregunta do sector marisqueiro. O noso sector é o Santiago Freire, o marisco é o noso sector e non as empresas nas que se colocan os dirixentes do partido. Señor Seijas. Santiago Freire teña decencia, por unha vez na súa vida, teña decencia e diga: non estou capacitado para representar a Noia na Consellería e non estou capacitado para representar os intereses de Noia. Digo, señor Santiago Freire, ten a oportunidade, señor Julio Bustelo, ten a oportunidade de desacreditar a Santiago Freire, que votou en contra da cidadanía de Noia e non merece ser alcalde. Vaya rematando, señor Seijas. Prefiro un alcalde honrado, un alcalde limpo, un alcalde donde os ingresos e os gastos van pola tesourería municipal. Non queremos que queden son unhas poucas mans e danlle a espalda ao pobo cando o pobo máis os necesita, como aconteceu co anteproxecto da Lei de Agricultura. Silencio, por favor.
non deron a cara no seu momento perante a xente a que lle deben moitas explicacións. Non é o BNG nin o resto dos partidos a quen as teñen que dar, senón a xente a que vostedes lle deron a espalda no Parlamento. E non contestar as preguntas cando son interpelados, dende logo unha actitude moi pouco democrática. E non poden utilizar os medios de comunicación que vostedes mesmos subvencionan para escudarse e para explicarse. Dean a cara ante eles cando eles lles preguntan. Señora Irati, terminou o seu tempo. Moitas gracias. Finalizadas as intervencións e dado que o desenvolvemento desta sesión plenaria está claramente determinada no artículo 197.1e da Lei do Réxime Electoral Xeral, procédese, sin máis dilación, a someter a votación a moción de censura. Votos a favor. Partido Popular e Noia. Votos en contra. Partido Socialista, Bloque Nacionalista e Marea Ciudadá. A vista do resultado da votación, prospera a moción de censura contra o alcalde don Miguel Paz Barreiro por 10 votos, que constituyen a maioría absoluta do número legal de membros da corporación. Por tanto, queda proclamado alcalde o candidato incluído na moción de censura, don José Santiago Freira Beijón. Silencio, por favor. Moitas gracias a todos. Repetimos algunha máis.